A espera. A espera é a miña ocupación. Desde hai anos. A espera semella ser o meu destino. Houbo tempos mellores, onde non. Tempos nos que eu andaba sempre ocupado, sempre zanfoneando para un lado e para o outro. Últimamente parezo un penedo preto, espigado, un penedo quedo, calado, manso. Teño morriña das rutinas doutros momentos. Boto en falta a calor que sempre subía da lareira, o fume que me vestía e perfumaba. Extraño o peso da cadea no meu pescozo, esa cadea que sempre sostiña unha caldeira de comida, unha caldeirada de auga con farelos e follas a cocer. Extraño as viaxes que facía cada pouco, desde a lareira á boqueira aberta no piso, no outro canto da cociña. A casa precisaba comer a miúdo, iso sentía eu. Sentíame útil, necesario, dándolle de comer á casa. Sempre comía nun alboroto, nunca polo calado, certo. Cando a caldeirada desaparecía pola boqueira, abaixo parecía librarse unha batalla entre mordedelas e alaridos. Pero logo volvía a calma. Coa casa farta, eu podía estar tranquilo, agardar ata a seguinte entrega. Agora déixenme en paz. Non me podo mover, mas estou inquieto. Hai un mundo que non sinto a calor do lume. Vai anos que non me chega o alento do fume. Que vai a ser da casa sen ninguén que a alimente? Espero, con paciencia propia dun penedo. Espero. Que outra cousa podría facer un burro como a min?